Bueno, moitas gracias pola vosa presencia. Inauguramos hoxe a presentación da revista UME número 10. É a terceira xornada que se marca dentro das xornadas UME de outono. Moitas gracias pola vosa presencia. É un honor para nós presentar o número 10 porque a revista xa se consolidou como unha das revistas señeras de investigación histórica na comarca, xunto con outras como a revista Cátedra de Pontedeume ou a revista de Estudios Mindonenses. Para nós é unha honra, e esa honra ya debemos, entre outros, aos autores que ano tras ano foron colaborando durante estes 10 anos, máis de 60, entregándonos os seus artigos e investigando un pouco a historia, a arte, a xeografía, a etnografía, a arquitectura da nosa comarca. Queremos seguir 10 anos máis e moitos máis, que esta revista se convirta nun vehículo a través do cal os xoves e vellos investigadores poidan enviarnos os seus artigos e que sexan publicados para que cheguen á cidadanía. Temos que decir que a revista está distribuída en todas as bibliotecas galegas. Témola tamén colgada na nosa páxina web e a través das descargas en PDF pois pode chegar a varios continentes. Quero entonces agradecer inmensamente o traballo dos autores ao longo destes 10 anos e en concreto dos autores que escribiron no número 10 desta revista. Quero tamén expresar o meu agradecemento ás institucións que fan posible patrocinando a edición da revista, que é o Concello das Pontes e a Deputación da Coruña. Quero tamén agradecer aos membros de UME, os presentes e os ausentes, as directivas pasadas e a directiva futura. Mención especial aos presidentes que me precederon, a Xavier e Xosé María. E tamén agradecer aos lectores que ano tras ano nos demandan que saquemos á luz unha revista como esta. E, sin máis, xa vos vou a deixar cos autores que están presentes hoxe e que nos acompañan para que nos conten un pouco como foi a elaboración dese traballo. Vamos darlle paso a Nieves Seijo, que nos acompaña aquí á miña dereita, para que nos conte como foi a elaboración do seu traballo. Ben, o meu artículo titúlase Patrimonio galego na rede nos medios de comunicación. Se poño aí as miñas excusas ao principio porque por moito que se navegue, se busque e se recomende algunha páxina, sempre nos quedan 300 que aparecen ao día seguinte ou que xa estaban e que non puiden meter aí. Metín as que me pareceron máis interesantes e casi por orden, o chou. Xa veredes que o artículo está un pouco deslavazado, pero como non son escritora profesional, ali vai. O primeiro chamase O Patrimonio Galego, titulase así, e a páxina é patrimoniogalego.net. Está señal. Ahora mismo ten catalogadas cerca de 10.000 entradas. Espero non enrollarme moito, Manolo, porque vai ser esta a segunda e despois xa leo os contos de Ovidio que lle debemos. Mira, ten catalogadas cerca de 10.000 entradas de muiños, capelas, fontes, petroglifos, bueno, todo o que é patrimonio galego. E sigue recibindo aportacións, porque ten un puntiño en donde se pode poñer a chega. Pois eu atopo unha fonte que non está catalogada ali no meu concello e mando a geolocalización cos grados, todo eso como se pon no GPS, e engádena, por eso está esta páxina tan actualizada. Ten tamén na parte dereita un executable que se descarga e é señal, porque iso que vedes aquí nesta imaxe que ten todo verde, aí, eso saquei no cando, bueno, penso que un pantallazo, de cando eu descarguei ese executable e entón desconéctase con Google Earth e aparecen todos os puntiños que están sinalados no mapa de Galicia con algunha capela, algunha fonte, algún cruceiro ou algunha cousa. E cando clicas aparece a persoa ou quen mandou ese dato, o concello onde é, todos os tipos. Entón, cando un está facendo un recorrido por determinada comarca, pois ten nesta páxina un montón de cousas. Outra que me gusta moito, non vou dicir que estou encantada porque a páxina chamase Galicia Encantada,
e a de Antón Reigosa, que é ponente noso de moitas veces. Reúne aquí, é o coordinador deste equipo, e reúne aquí mitos, lendas e todo alrededor da cultura popular de Galicia ou do patrimonio material. De feito, Reigosa veu aquí a primeira xornada de UME, que foi o que organizou pola FIA. Despois enlazarei isto con outra cosa. Oye, eu teño que decir así a medias que gracias por a concurrencia, que penso que nunca vin tanto, non me seguro. Ben, despois paso á Folcoteca Galega. Aquí nas Pontes, que hai moitísima xente que se dedica á música, ben de xeito profesional ou ben de xeito amateur, a Folcoteca Galega atópase partituras de todo tipo. E tamén o texto da cantiga, se é que ten un texto, para descargar en PDF. Salteime antes unha cousa moi importante, que é o cancioneiro popular galego que fixo Dorothy Schubert, que era catedrática de Lucerna, de armonía, e veu a Galicia facer un traballo e quedouse por moitos anos investigando nas cantigas populares galegas. E todo isto fixose con cartos que aportou a Fundación Barrié, e a páxina é preciosa de ver e preciosa de entrar. Bueno, ideal sería poder tenerlo aí, porque además está por oficios, por festas, por distintos campos, e cando clicas ali tamén aparece un cachiño da cantiga, un cachiño da partitura, para descargar o da letra, todo eso. Bueno, sigo pasando. Outro que hai de letras de cantigas sobre eso ao final, que vos demos a revista ao principio para que non vos fixera un pouco de distracción, pero ao final damos por lá todos, non hai problema. Temos outro que é de 182 cantigas galegas ordenadas alfabéticamente, que recolleron dúas personas, que son Anxo González e Victoria Ogando. Están xeniais para esta época que vamos de cenas de empresa e de todo eso. Outra dedicada a todos os museos de Galicia, pois vos centrome no Museo do Pobo Galego, por ser así máis emblemático, e nos museos próximos á zona das Pontes, o Museo Etnográfico de Monte Casado, o Museo da Capela, o Museo de Meixido, o Museo de Arqueoloxía de Vilalba, que además de visitar, cando vamos a Vilalba ou a algún sitio destos, clicades aí, por certo, además de... A ver, hoxe, como detalle, como dixo Manolo, a revista leva un CD, non só porque é o 10º aniversario e aquí van as 10 revistas, sino porque este artigo, lido así, a copiadas as direccións, sería un pouco rollo, non se poderían copiar e acceder. Entón, accedes ao PDF, conectas e xa está. Despois está o da Asociación de Escritores de Lingua Galega, que nesta páxina é onde veñen recollidas todas as polafías, nas que se fixeron na Recovixo Feria. Cando a suba Reigosa, ali aparecerá. Despois, todas as... a Diputación da Coruña, a Diputación de Lugo, a Diputación de Ourense e a Diputación de Pontevedra, se teñen algún apartado dedicado ao patrimonio, fago constar. Por exemplo, a Diputación da Coruña, e non é porque estemos nesa provincia, é a que ten un apartado propio do patrimonio, non moi amplio, pero teno, e ten tamén os horarios de visita aos sitios onde non... máis ben na zona do verán, cando visitar a Peor Cadeiro, con que contactar ou tal sitio, non? A Diputación de Lugo non ten un apartado específico dedicado ao patrimonio, senón a turismo. A Diputación de Pontevedra ten tamén un dedicado específicamente só ao turismo, a Donense ao turismo termal, e de moitos estes enlaces que vos puño, podese descargar libros completos en PDF, que me parece, ou descargarlos ou lelos ali na pantalla. Por exemplo, no de Ourense hai 2 tomos completos que conteñen un inventario de bens culturais e termais, e outro, o segundo, contén unha descripción detallada das rutas pola provincia. Despois están sobre os castros de Galicia, o inventario máis amplio que hai é o que está na Wikipedia, porque ali tenos todos, os que están na provincia da Coruña, que son 361, os de Lugo 144, os de Ourense 58 e os de Pontevedra 91. Despois falo de recursos para o ensino e o aprendizaxe do galego. O primeiro, a Real Academia Galega, que ten o diccionario famoso, o vocabulario específico para certas cousas, a Biblioteca Virtual Galega, o Centro de Investigación e Humanidades, e despois hai tamén polo medio poño un catálogo de obras literarias ou recursos para o galego portugués.
E ao final de todo, despois de pasarvos todos estes, bueno, tamén está o programa este, porque xa dixen que era na rede nos medios de comunicación, o programa Ponte nas Ondas, que era un programa de radio, e o programa Alalá, que, se vos acordades, durou moito en antena, dábase o que agora se chama en prime time, ás 9:30 da noite, e recollía pezas folclóricas in situ, iban as cámaras ali e falaban, e cando se cantaban as cantigas e todo eso. Presentaba o Pilar García Negro. E como último apartado, xa que non aburrimos máis desto, falo das revistas que están por aquí alrededor de estudios históricos. Entonces, bueno, unha en Algures, que é unha revista que ten artigos referidos á historia e arte de Galicia, e os números editados podense descargar todos en PDF. Despois está a revista Cátedra, que son aquí de Pontedeume, que é aquí do lado, que tamén dentro da páxina podense topar todas as revistas cos seus artigos para ler ou descargar en PDF. A revista dos estudos xailegos ten un listado das revistas e non ten o contido para descargar, pero bueno, por lo menos, se se quere pedir algunha ou interesa algún tema que vengan nos índices, pois podes pedir. O Anuario Brigantino, que está editado polo Concello de Betanzos, contén os anuarios publicados e podes acceder aos artigos escritos para poder descargar ou ler en formato PDF. Os cadernos do Ateneo Ferrolán tamén podes atopar o listado deles, moitos dos que editou, moitos deles están esgotados, pero supónse que se o mellor se chama, pois, copiarlo ou facer algo. E despois temos a revista Ferrol Análisis, que nace no ano 1990, foi creada pola Asociación Clube da Prensa de Ferrol e agrupa profesionais vencellados directa ou indirectamente cos medios de comunicación. E no ano 2016 publicouse o número 30 desta revista, o sea, importante. O das Terras de Ortegal, que tamén penso que se poden descargar, e logo temos a de Estudios Bindonienses, que ten información variada en formato PDF, tamén se pode descargar, e a revista de Estudos Históricos UME, da que estamos a falar hoxe, para que non tal, quero ver ao final. E non sei se, Manolo, xa me estendí moito, e deixamos os contos do vídeo para o final, ou tira. Pois, sí, leo os contos do vídeo. A ver, houve unha porafía que se fixo o tempo corto, ou que, nada, non se escoita. Escoitase, ou non? Ben, xa está. Ben, o Vídeo García Pazos, que é colaborador habitual da revista, ten hoxe un problema de garganta, vamos deixar así, e díxome se por favor lle leía uns contos que traía pa pola fía. Bueno, non teño problema ningún. Xa sabedes que son contos daqueles que se contaban antes e todas esas historias, o sea, que vade vos poñendo en situación, porque un titulase A Morte e outro A Vida. Son cortiños, A Morte. Anselmo era un mozo nunha idade de conquistar, e no contexto daquel tempo tivo máis dunha vez que demostrar diante de outros rapaces competidores que non tiña medo. Nesa época, o que se achicaba non era considerado nin polas mozas. Era un rapaz alto e viril, e tiña as mans que calquera que as vira sacábanse as ganas de ter liortas con el. Por demais estaban afeitas ás maiores tarefas do campo. Isto favorecía en kilómetros á redonda. Ninguén lle tusía. A historia que un día de mozas estivera cunha e fixoselle tarde. Para chegar á casa tiña que atravesar varias parroquias pasando por corredoiras, carreiros, pasadoiros e atallos. Cavilando nas súas cousas ia percorrendo o treito que facía sempre e que lle era máis ou menos familiar. A iso da medianoite veu unha luz nunha capela que ele coñecía. Foise chegando, e cando máis se achegaba, máis se escoitaban uns cánticos religiosos, e ao acercarse á porta ían disminuindo estes, e pola contra, a luz ia aumentando ata facerse cegadora, e notando a un tempo como se fora un refoleo de aire que o apartaba da saída da capela. El, sen opor resistencia, fixose a un lado, e de repente o portal da capela abriuse de par en par. O asombro de Anselmo ia en aumento, pero non tiña medo. Aquela misión dáballe paz.
Co portal aberto empezaron a sair unha especie de monxes cunhas capas blancas e a cabeza tapada, pero víaselles a cara. El sentía a cercanía e familiaridade nesa procesión que foi saindo da capela pouco a pouco, en silencio, ata que se perdeu na distancia. Anselmo seguiu o seu camiño pensando por que lle era tan familiar aquela procesión. Chegando a casa lembrou todo e caiu desmaiado. Recordou a cara de algún veciño e de algún tío que morrera había máis de 10 anos. Hoxe, Anselmo é coñecido polo pálido do lugar dos Doureiros. Nunca lle volveu a cor. Deducido que queirades. A vida. Todos sabemos como é a mocidade, a rapacidía, porque pasamos por elas. Cando non é un e outro, sempre sai unha ocurrencia ou unha broma. Esta historia ten que ver coa anterior, pero sin rozala. Os amigos, ao longo dos anos e demais veciños do lugar, saben uns dos outros e tamén saben de que peco xean. Chamaremoslle ao protagonista desta historia, Pepe da Moa. Pepe era un rapaz medoso, e o peor de todo para él era que todos o sabían, como xa se dixo antes, e un día ordenaron de facerlle unha broma. Pepe era axudante dun carpinteiro de outra parroquia e andaba traballando polas casas. Como tiña saeiva, ia un botreito só, pero sempre volvía á casa con sol. O caso é que os rapaces puxéronse de acordo co carpinteiro e este entretivo a Pepe ata que se fixo de noite e tivo que volver para a súa casa. Pepe ia todo encollido, quen sabe se pensando en deixar de traballar con aquel carpinteiro que lle prometera salir con día, pero que o mandaba tan tarde para a casa. Ao chegar a unha corredoira, saíron unhas figuras brancas arrastrando unhas cadeas. Pepe, ao velas, abriu os brazos e dixo: «Ai, Dios mío!» e caeu desmayado. Foi volvendo así, e era tanto o medo que ao verse perdido, sacou unha pistola que levaba acochada e comezou a tiros. As figuras corrían polas bouzas esbargallando as sábanas todas, rascándose nas silveiras e toxeiras. E o outro día, vendo as caras e as mans dos seus amigos e dos veciños, deuse conta de quen era aquela extraña procesión da Santa Compaña. O último que se soubo é que os autores da broma non quixeron máis chanzas coa Santa Compaña. E agora ven unha reflexión final feita por Ovidio e que vos traerá á mente cousas que nos pasaban cando éramos pequenos. Cando se contaban antigamente estas historias na lareira, coa luz do candil de gas, a hora de ir para a cama, nunca íamos diante dos avós, tampouco íamos detrás, sempre no medio deles. Tanto era o respeto ás historias que tiñas medo cara adiante e tamén cara atrás, e tamén á oscuridade. Tanto era así que ao poñerse o sol non había ningún cativo fora da casa. Sempre había un conto ou un comentario que se ponía os pelos de punta e non sabías pa onde coller. O caso é que non eran historias en moitos casos agradables, pero pouco a pouco íaste adaptando todo. Historias de lobo, de lobos, de meigas, aparicións. En definitiva, historias que pasaban de boca en boca e chegaban a extremos de gran poder na imaginación dos rapaces. E aquí pido un aplauso para o vídeo. Ahora, seguindo a orde da revista, vamos a dar paso a Nuria Prieto González, que é a coautora de un traballo de investigación que foi premiado o ano pasado no primeiro premio de investigación UME e que nos vai a contar un pouco como se xurdiu este traballo e cal é o seu resultado. Nuria. Nosotros realizamos un artículo. Este artículo está realizado junto con Pablo Rodríguez, que es un compañero investigador. Los dos somos arquitectos e investigadores. En mi caso yo tengo un doctorado, él está a punto de obtener el suyo
y habitualmente solemos buscar temas que nos interesan para investigar, muy relacionados siempre con la arquitectura y con las transformaciones que ésta puede producir en la sociedad o en el urbanismo en general, en todo lo que nos afecta a las personas. Entonces decidimos realizar para el concurso del año pasado un artículo en el cual se analizase el poblado industrial de As Pontes, pero nos parecía más interesante compararlo con otros poblados para poder poner de relieve aquello que era similar o aquello que era diferente y de esa manera poder hacer un análisis crítico, ¿no? Entonces lo pusimos en comparación con el poblado de Compostilla, de Ponferrada, yo soy de allí, y entre otras cosas porque este poblado y aquella central térmica, Compostilla 1 y Compostilla 2, guardan mucha relación con la central de As Pontes, y con el poblado de Belesar, que está en Chantada. Entonces, al poner en relación estos tres poblados, nos dimos cuenta de todas esas similitudes que permitía un régimen autoritario, en este caso, obligaba a que todos tuviesen una cierta homogeneidad, a que todos presentasen la misma jerarquía, a que todos tuviesen una serie de privilegios que la ciudad después ponía de manifiesto, y al mismo tiempo veíamos diferencias de comportamiento de lo que es el urbanismo en general con respecto a estos injertos. En Ponferrada, por ejemplo, el poblado se constituye como un apéndice separado, casi como un segundo pueblo dentro de la propia ciudad. Es un poblado que tiene un lenguaje, digamos, muy británico. En el caso de Belesar se trata de simplemente un pequeño poblado que se conecta al pueblo y no necesita ningún servicio más, es decir, no tiene escuela propia, no tiene centro de salud, no tiene nada, sino que utiliza todo lo que tiene alrededor. Y en el caso de As Pontes se convierte casi en un motor de la propia ciudad para hacer que ésta todavía crezca más, se expanda. Es un caso un poco que está entre ambos, ¿no? Es decir, sí que tiene todos estos equipamientos que tienen los poblados más autónomos, con el caso de Ponferrada, pero al mismo tiempo tiene una vinculación muy estrecha con la propia ciudad. Entonces todo esto lo poníamos en relación también con el contexto histórico del país e incluso mundial, a nivel tecnológico y a nivel arquitectónico, porque nosotros que somos arquitectos nos preocupa mucho muchas veces tantear cuál es el avance o cuál es la vanguardia o hacia dónde tiende la arquitectura en ese momento, ¿no? Entonces nos dábamos cuenta que en España no había nada igual. La presa, por ejemplo, de Belesar es una innovación que en ese momento no existía en España ni de lejos, es decir, estaba el ingeniero Luciano Jordi de Carricarte, había estado en Estados Unidos, había aprendido muchas cosas y estaba introduciendo conceptos de ingeniería nuevos en España. También el poblado de Compostilla en su momento fue una innovación muy grande para la ciudad de Ponferrada, a pesar del lenguaje que tiene, que es muy clásico y se ha discutido mucho, pero la tecnología que se aplicó en este poblado, las viviendas, gracias un poco también a este premio pudimos hacer una sesión, una conferencia en Ponferrada en la que asistieron gente que vivió allí y nos hablaban de la modernidad de sus viviendas hoy en día, y son viviendas de los años 50, es decir, e incluso años 40, con lo cual sorprende muchas veces que con los mínimos recursos se consiga una tecnología o una modernidad muy elevada. Y eso mismo sucedía aquí en As Pontes, con soluciones constructivas muy sencillas, materiales muy sencillos, cosas muy lógicas, se conseguían unas viviendas que en el fondo, si las analizamos desde el punto de vista arquitectónico, nosotros hoy en día las vemos modernas, las vemos como algo que no ha pasado, es decir, que puede seguir hoy en día entendiéndose como tal. En conclusión de todo esto, de todos estos diferentes vías que fuimos abriendo, investigando en revistas de la época, en artículos propios de la época, publicaciones similares que se hicieron, nos damos cuenta de que existe una cierta belleza en todo, manteniéndonos un poco al margen también de temas históricos o de temas políticos. Nos damos cuenta de que existía una belleza que era muy similar a la que se describía en el cuadro de La Tempestad, que le llaman la belleza de lo sublime. Es decir, la arquitectura industrial, en el fondo nosotros la entendemos como una arquitectura bonita o como una arquitectura bella desde el punto de vista sublime. Es decir, es una belleza que hay que saber entenderla. Y también otra conclusión que sacábamos, en paralelo a esto, es que realmente todas estas obras nos permiten entender estas ciudades o estos entornos de otra forma.
y hacemos referencia a una cita de un arquitecto suizo, que es Peter Zumthor, que bueno, para los arquitectos es un personaje bastante relevante, que decía que cuando tiras una piedra al río, la piedra necesariamente, aparte de hacer unas ondas en el agua, hace una perturbación en la arena que está en el fondo del río, y que una vez que se ha ido toda esa perturbación en el agua, se quedan las ondas en el fondo de la arena y sería imposible entender esas ondas sin la piedra. En ese sentido, nosotros entendemos estos quebrados, independientemente de por qué surgieron o cuáles fueron los condicionantes, como esa piedra que es necesaria para entender todo el entorno que se ha creado en torno a ellos y que al final acabó haciendo la ciudad, la sociedad y la historia del lugar. Eso es un poco lo que nosotros desarrollamos. Bueno, muchas gracias. Vamos a dar paso, seguindo a orden dos artigos da revista, a Carlos Romero, que me acompaña a miña dereita. Hola, benvidos a todos, gracias por estar aquí. Vai un ano máis ou menos que se presentou... Non se oye, non? Vai, a ver. Tienes que acercarlo lo más posible. Como se pode ser? Se oye ahora? Gracias. Decía que fai un ano se presentou na Casa do Peso un artigo que está ahora escrito aquí en este libro, que trata sobre dos feitos importantes que ocurriron na historia das Pontes no século pasado, que consiste na inauguración da central térmica de 32 megavatios e da fábrica de abonos de Calvo Sotelo. Decir que esta exposición vou intentar poñela en 7 ou 8 minutos, non vos vou aburrir a cifras, pero digamos que é de fácil lectura. Casi todos os que estades aquí coñecedes a historia, entón non vai ser moi novedoso, pero sin embargo sí que hai detalles que son curiosos para ler, son detalles que non se comentaron e que se teñen porque se acude aos papeles e a toda a base que hai para obter eses datos. Bien, digamos que o resumen da historia da industria en As Pontes casi podemos dicir que o orixe é porque hai un xacimento dunha mina de lignito que se decidiu explotar no século pasado e gracias a eso pois se decidiu alá polos anos 40 a explotalo. Que sucede? Que en eses anos, depois da Guerra Civil, foron anos moi duros, dentro a década do 40, do 39 hasta o 50, foron anos moi duros, e o réxime, de alguma maneira, estaba moi aislado a nivel mundial, e se tuvo que buscar un pouco a vida pois, explotando os recursos propios que había, e tamén, inda que estaba... non tiña moita tecnoloxía, tuvo que acudir en algúns casos a ela, sobre todo a alemana, e de alguma maneira, pois, inda que non estaba aislado, a historia nos demostra que toda a inversión que se fixo entre os anos 40 e o ano 59 que a fábrica, as dúas terceiras partes se pagou en divisas. Quere dicir que alguén puxo a tecnoloxía e alguén cobrou, o sea que non estaba tan aislado como aparentemente parecía. Bueno, entonces, o libro, sí, a lectura é moi fácil, está bastante ilustrado, ten moitas fotos, moitas deles se conocen, e entón se ven aspectos de, por exemplo, a inauguración da central de 32 megavatios, pois aspectos como os preparativos previos á inauguración, que foron uns meses antes, se inaugurou no ano 49, pero xa no ano 42 se empezou a abrir o xacimento. Entón, no ano 42 xa hai afiliación, xa hai persoas que entraron, que teñen un contrato de traballo no ano 42. Daquele ese tipo de empresas non se leva hoxe, obviamente, pero eran empresas que se dedicaban á fabricación, pero tiñan todos os servicios que hoxe están subcontratados, pois tiñan a vigilancia, o tema do hospital, o hospitalillo, tiña a limpeza, pois era propia, entón xa no ano 42 había persoas afiliadas. Podemos ver tamén no artigo pois todas as invitacións que se fixeron a personalidades para a inauguración no ano 49,
habíamos empezado, no 42 había empezado a explotación xa, pero no 49 foi cando a central entrou en funcionamento. Se poden ver os saúdas típicos da época, e quizá o máis relevante era que os asistentes que viñeron no ano 49 foron aproximadamente 200 personas. Esas 200 personas era o si mesmo un acto deses é casi imposible, porque estaba o dictador, Francisco Franco, con todos os ministros, estaba con toda a cúpula militar de todos os exércitos, e estaba con autoridades eclesiásticas e prácticamente era, e tamén con directores de empresas que traballaron aquí para facer a central térmica. Entonces, foron máis ou menos 200 personas e fixeron o convite, fíxose curiosamente onde está hoxe conservatorio, que era o antigo economato, antiguas escuelas, o sea, forma parte do poblado das Veigas, e aí foi o convite. Depois fala tamén do ferrocarril que existía, vese as noticias de prensa ao día da inauguración da central, que coincideu cando se inaugurou tamén o hospital, o ambulatorio que hai en Ferrol, e tamén se fala de outras características de a mina. Hai unha información que se conoce, pero que é bastante importante. En estes 10 anos, entre o 40, 50, os 20 anos, hasta o 59, vesen fotos, o que sí se notaba que había como unha trilogía. Estaba de alguna maneira o Estado, estaba o réxime franquista, sempre aparecía o aparato propagandístico da dictadura, como era a Falanxe, o Frente de Xuventudes, e tamén a Igrexa, sobre todo nestes actos de inauguración. Entón, era moi normal, incluso se pode ver en contratos de traballo que había polos anos 40 e pico, que non digo que se aplicaran aquí, pero que sí se aplicaban a moitas empresas nacionales como Resol, daquela, ou Cansa, que os que entraban de aprendices tiñan unhas obligacións de facer como exercicios casi era políticos un pouco a favor do réxime. Non digo que se fixera en esta central, pero eses contratos existían. Tamén existían contratos que curiosamente se levan hoxe en día, que contratos por unha semana, por 2 días, porque estaban basados en función da produción da central. A central térmica, cando se fixo, se fixo porque había épocas de sequía e só funcionaba en épocas en que non funcionaban as hidráulicas. A demanda de energía tamén era moi diferente, pero había momentos en que paraba, entón a xente a botaba. Entón había xente con un contrato fixo, outros con discontinuo, había contratos para menores incluso. Todo eso se ve un pouco no artigo. Ben, depois no 59 chega outra inauguración importante, que é a da fábrica de abonos, e que tamén marcou o destino das Pontes desde mediados do século pasados. Pois digamos que toda a logística da inauguración foi moi parecida á anterior. Pois aparecen aquí os asistentes, ves a relación de todas as persoas con cargos, máis que a veces aparecen os nomes, pero a maior parte das veces é con cargos. Vese os seus asistentes, o cargo que tiñan, e en esa ocasión, no 59, xa apareceu máis xente. Aí foron máis ou menos 400 invitados. A repetición igual que outra vez, o sector militar, estaba todos os jefes das empresas, os tecnólogos que estuveron axudando na execución da fábrica de abonos, e tamén autoridades religiosas e todo o aparato propagandístico de Falanxe e de Frente de Xuventudes. Que podemos ver máis? Vense as noticias que saliron os días seguintes das inauguracións, como é o clásico nodo que víamos, o tema da prensa en aqueles tempos, que era a prensa como había ahora, Ideal Gallego, Lago de Galicia, existían, e aparece información desas inauguracións. Ben,
Inda que o libro, o artigo é un pouco sobre eses hitos que marcan o que é hoxe As Pontes e o que vai a ser nos seguintes anos. Había outras instalacións que naceron durante eses tempos. Foi, por exemplo, o poblado das Veigas, que foi por unha necesidade de que aquela non había infraestructura, se empezou a haber moita población, e entón se decideu a construcción dese poblado. Entón hai estas construccións en concreto, a central de 32 e a fábrica de abonos xa non existen. Esas se derribaron alá polos anos 80 ou 90. A construcción era impresionante porque nos anos 80 que se tirou eso, creo que o contratista que tirou eso, pois perdeu diñeiro porque fixo unha oferta e creo que eso non daba tirado naide. Estaba con tanto ferro e con tanto, creo que os pivotes estaban moi amarrados para baixo, que os deixaron ali, xa nos deron sacao. E entón a construcción era impresionante, pero non existen. E que queda daqueles tempos? Pois queda, por exemplo, a central hidráulica da Ribeira, que se fixo para aporte de auga porque o necesitaban esas fábricas, e queda o poblado das Veigas. Pero despois xa non hai agora ou non se utiliza, en aqueles tempos tamén se utilizaba para a salida do abono ao exterior, pois a línea de Renfe en Rábade, había un almacén ali ou unha estación onde se daba salida ao produto. E tamén foi moi importante o que influiu nas Pontes todo ese movimento de transporte, porque todo o abono se transportaba en camións para Asturias, para Galicia, León, era toda a zona. Entón, eso representou moito para As Pontes. O artigo é, xa vos digo, de fácil lectura e desde logo hai moitas cousas que xa os conocedes. Un dato así xa casi para rematar. Dicir, por exemplo, o que influeu estas dúas instalacións durante o século pasado isto? Pois influeu dunha maneira que, por exemplo, a población entre o ano 1900 e 1940, que empezou a construcción da central, oscilaban As Pontes en 5.000 personas. Un pouco arriba, 5.000 personas. Pero no ano 59, que se puxo a fábrica de abonos, se había duplicado. O sea que a forza laboral que entrou en eses 20 anos foi impresionante. A población das Pontes depois seguiu aumentando ca instalación de Endesa, pero digamos que eso é outra historia. Por último, decir que en As Pontes era unha comarca totalmente que vivía do sector primario, da agricultura, algo do comercio, pero desde os anos 50 deu a volta, entón o máis relevante é importante todo, pero o relevante é a industria, o sector secundario. Eso empezou no ano 40, estamos agora no ano 17, levamos casi 80 anos de industria e agora, parece que agora que a renovación a ampliación que van a facer da central, nos vamos meter en 20 anos máis. Quere dicir que levamos un século inteiro con industria e en principio debería seguir en esa tónica. O que si vemos, e parece que non me quero salir do guión, pero é unha reflexión, é que o que está ocurrindo ahora no sector da enerxía é un pouco como, por poñer un exemplo, como os móviles. Os móviles nos 10 anos nos cambiaron a vida. E tamén é un pouco como vai ser ahora cos coches, pois ahora xa aparece o coche eléctrico, dentro de pouco os coches como os que hai agora irán desaparecendo. Pois no sector eléctrico tamén segura algo parecido. Van a aparecer renovables cada vez máis. Entón, o sector como nas Pontes que vivimos do carbón, debemos de estar tranquilos nun sentido, pero non moi tranquilos a medio plazo, porque as cousas poden cambiar con bastante facilidade. Entón, teremos futuro no carbón. Ahora mismo, ca información que hai, sobre todo con contaminación e con todo eso, se ve difícil. Hai técnicos que pensan que todavía se pode técnicamente conseguir que o carbón non contamine, entonces non sabemos o que pasará dentro de 50 ou 100 anos, pero ahora mismo é difícil ese futuro. E, bueno, pues, simplemente xa rematar, eu casi aproveito a agradecer a Asociación UME que nos dera a oportunidade de poñer este artículo neste libro.
Tamén agradecerlle a Ramón Neira que me axudou a facer algo deste artículo. Ramón Neira que traballou nas instalacións e axudoume a facer algunhas cousas, pero eu hubiera gustado aportar máis, entón o artigo hubiese quedado máis completo, pero de todas formas lle agradezco moito. E por último, os da miña casa que me fixeron algunhas correccións en gallego, e Marisol tamén creo que anduvo facendo así retoques, e xa como remate dicir que publicar un artigo aos que non estamos acostumbrados, eu pensei que era máis fácil. Gracias a todos. Damos de paso ahora a Marisol Souto, que nos vai a facer unhas pinceladas dun artigo que fixo Manuel Aracoira, que se titula Aproveitamentos hidroeléctricos no termo municipal das Pontes, e que despois nos presentará a entrevista realizada a Antonio Baijón, da que nos falará tamén el. Bueno, non me fai falta verlo, senón parece que me trastoca a súa voz. Bueno, nada, simplemente decir que este é un artigo do que vai falando, vai describindo rego a rego todos os muiños que vai habendo tanto a dereita, marxen en dereita ou esquerda, todo o longo do concello. É un artigo moi interesante porque a verdad que non nos imaginábamos que habería tantos. Hai casi 300 muiños neste concello, muiños e centrais eléctricas. El céntrase máis que nada nas centrais eléctricas. Contanos o permiso, bueno, cando tuveron os permisos de construcción, a potencia instalada que tiñan, a que se dedicaban, de quenes foron os primeiros propietarios, bueno, un pouco a historia das centrais, e a verdade que é un traballo moi interesante. Aproveitando que cando eu empecé a ver cando nos mandou para maquetar, a maquetación tamén a facemos nós, pois aproveitamos que Toñito Maseu estábamos facendo, Toñito, o concelleiro de Patrimonio, o Partido de Concelleiros tamén traballa, este máis que ningún, pois cando empezamos a ver isto, dixemos, por que non aproveitamos un traballo que levábamos tempo xa facendo el Maseu, que este plano, o resultado que vedes aquí, que vos vamos a entregar logo, donde tiñamos reflexadas todas os muiños e as centrais situadas, porque podía ilustrar moito este artigo que ele estaba facendo, pareceulle moi ben, e entón, este artículo está ilustrado con estes planos. Quería decirvos tamén que este plano que vos vamos a entregar logo digamos, fruto deste traballo, pero sobre todo de que tiñamos uns cartiños que estes anos aforramos porque nos imprime o libro a Diputación. Entonces, aproveitando que temos aquí o noso alcalde e o presidente, pois queríamos invertir eses cartos en algo cultural. E fixemos, por un lado, este CD que acompaña o libro, que va deste de todos, donde van recollidos, como ben dixo Nieves, todos os libros de UNE en PDF, destes 10 anos, porque hai moita xente que o mellor non ten acceso ou non ten espacio, porque agora xa ten espacio na casa, e sobre todo tamén para que poida linkar ir directamente aos enlaces que vos falaba antes Nieves. E bueno, sin máis, nada, invítevos a lerlo porque a lelo que é moi interesante. Por outro lado, ao final do libro, bueno, desto ten, como a todos os anos, un apartado de etnografía. Intentamos facer todos os anos entrevistas a xente maior, xente representativa do noso povo, ben, bueno, significativa en algún sentido, e este ano elegimos tres personas, inda que unha solo vai este ano e os primeiros foron Antonio Durán e Pilar Domínguez. Antonio Durán, os dous son químicos, traballou el na central, foi xefe do laboratorio, e súa muller tamén é química e foi profesora de academia. Teño que mandarvos un abrazo e disculpar a súa ausencia, por problemas médicos ela non pode estar aquí. Decir que é unha parella que eu coñezo e que quero moitísimo, que teño moito cariño, porque son os dous enciclopedias vivibles, saben moitísimo de química, moitísimo de fontes, moitísimo da nosa historia, e aparte son un encanto de persoas.
Este ano, como por razón de espacio, non podían ir as 3 entrevistas, entonces decidí poñela a ela, por ser muller, evidentemente, e o ano que ven ir a entrevista a Antonio. E por último, pois teño a honra para mí, que realmente é unha honra, de presentarvos, casi todos os coñeceres, a Antonio Beijón, e máis que presentarvos, vou vos decir como me reencontrei eu con él despois de moitísimos anos. Eu, Antonio, conhecino os primeiros anos de traballo na mina, cando facían esas simulacros de incendios, e entón ele era xefe de riesgos laborais e prevención de riesgos laborais, e bueno, era unha persona moi aberta, moi dada a falar e tal, e como nós, como éramos moi poucas mulleres e moitas menos na mina, pois entonces, bueno, o día que fomos ali aguantábamos dunha mangueira, sabes, eso que podíamos facer, pero bueno, a mí gustoume, e coñecilo nese momento. Pero despois, digamos, a cousa así máis simpática foi que me lembrei, cando vin ese día, de que eu ese home xe o coñecía, e que o coñecín, vamos, facía moito tempo, cando eu era prácticamente unha nena con 13 anos, que estaba aprendendo a coser con Sofía de Meneiro, e a súa muller, que todo o mundo coñece por Fifi, iba a coser ali. E entón, un día, chegou Antonio acompañando a súa muller, que era guapísima, tiña un corpo espectacular, e viña a probar un vestido largo negro, que estaban de moda, igual que poden estar agora os vestidos negros. E entón, o vestido estaba hibanado, claro, viña a probar. E lle pregunta ela toda cariñosa a Antonio: Antonio, que te parece? E él, que era moi galán, como sigue sendo, como podedes ver, me encanta, Fifi, te queda moi bien, pero creo que me hubiera gustado más si no llevar esos hilos blancos. Y así quedó mal grabado y no me esquecí nunca, porque primero non era normal que un home acompañara a súa muller a probar un vestido, e segundo, non era normal que non supera un ibán. Bueno, pois anos despois, un día atopeime a Dulce, que está aquí con nos pola calle, e dime: Marisol, quería hablar contigo porque el otro día hablé con Antonio Beijón y está todo preocupado porque no lo admites como amigo en Facebook. E dije: Antonio Beijón, me tiro como amigo. Claro, eu teño Facebook, pero non lle faigo caso ningún, paso meses sin mirar. E vamos, non lle rechazo amistade a nadie, e moito menos a unha persona das Pontes, porque como non poño nada personal, pues non me importa. Entonces, cando vou ver, resulta que era Antonio Beijón que me solicitaba, digo, bueno, e cando empeza a mirar, digo, madre mía, 90 anos, 92 anos sin David, este señor, que maravilla, que me solicitaba amistade, e entón, moi amablemente, me conta: mira, perdona, yo simplemente quería darte las gracias y felicitarte por el estupendo trabajo que hiciste en la recopilación de fotos del lago. E digo, bueno. E bueno, teñemos que decir que desde aquela empezou unha gratísima amistade, que agora nos vemos casi todas as semanas en Coruña, e que estamos encantados, que tomamos café xunto con Marcelino, outra pata do trío, e que durará mentras duremos, verdad? Sí. Pois xa está. Bueno, Antonio. Gracias, Marisol. Voy a simplificar. Para simplificar voy a empezar a leer esto que yo he traído preparado, diciendo: queridos todos, me presento hoy aquí entre vosotros en mi doble condición, entre comillas, de viejo amigo. Viejo porque la cronología no solo no descansa, sino que avanza a pasos agigantados, y porque nuestra amistad, cimentada en más de 60 años, 36 compartidos con vosotros en estrecha convivencia, han dejado una huella muy difícil de borrar. Yo empecé por preguntarme, y continúo haciéndolo, el por qué
y esta pregunta se la dirijo al señor presidente, la Junta Directiva de la Asociación de Estudios Históricos y Sociológicos UME se fijó en mí cuando es la propia Junta la que se merece el agasajo. No hay más que contemplar el ejemplar que hoy se presenta ante nosotros. Por su labor en varios frentes y en particular el de la investigación de todo aquello relacionado con Aspontes, dado que yo en ningún caso poseo el mérito suficiente para figurar en el libro que hoy se presenta. Quiero también aprovechar la ocasión, y lo hago de un modo cariñoso, para destacar también la intervención de la vicepresidenta Marisol Souto, que fue la que me hizo la entrevista, y también en los trabajos de gabinete y fotográficos referidos al lago ya conocido como de Aspontes, lo cual me recuerda a la novela de Raymond Chandler, más que por su argumento, por llevar por título La Dama del Lago. Si vuelvo atrás en el tiempo y me sitúo en el 1 de junio del año 1950, un día aquel de sol radiante, y recorro el espacio y el tiempo que media hasta el año 1986, fecha de mi partida de Aspontes, llego a la conclusión de que no hice nada extraordinario, aparte de mi dedicación al trabajo. Lo que hice simplemente fue vivir en esta villa que me brindó una estupenda acogida, a la que yo llegué desde Zaragoza, pese a haber nacido y vivido en Ferrol, y en donde me desarrollé profesionalmente, y la cual empecé a compartir 2 años más tarde con Fifi, mi esposa. Una maestrita que llegó a la Escuela Unitaria de Pontoibo y que, al igual que yo, procedía de un triángulo formado por Pontedeume, su lugar de nacimiento, Ferrol, Coruña, donde estudió y se formó, y Las Nieves de Capela, donde se ubicaba el domicilio familiar. Y, por supuesto, rodeado en esta villa de amigos y amigas que facilitaron mejor decir, nuestra labor. Cualquier cosa que yo pudiera haber realizado aquí en Aspontes va en la cuenta de la pura cortesía y en mi afán de colaboración en una especie de toma y daca. Cierto que tuve ocasión de participar en actividades ciudadanas extraprofesionales. Me decían cuando estaba en el colegio, en el ámbito familiar, que tenía el hormiguillo. Y no digo más, seguro que en el trueque, mejor dicho, y digo más, seguro que en el trueque de afectos y de conocimientos, Fifi y yo salimos favorecidos. Indudablemente Aspontes, a la que sigo diariamente a través de prensa, radio o televisión cuando hay noticia, e incluso desde el ordenador, es una villa a la que hay que volver. Y he de confesar, a la que quizás no hemos prodigado más nuestras visitas por razones diversas y de fuerza mayor, las cuales vinieron, digamos, encadenadas. Sin duda, la principal, la que impidió que nuestras raíces aquí no fueran más profundas, fue la falta de descendencia, que seguro habría fortalecido estas raíces y lo cual nos ató tal vez al nuevo asentamiento en La Coruña. Otra fue la merma de salud de Fifi por su caída con rotura del fémur, su cifoescoliosis y su dependencia del oxígeno. Hoy vuelvo aquí solo, con el ánimo controvertido entre la tristeza y la gratitud a recibir vuestro abrazo y a deciros que nos une, aunque ella no esté, que me sigue uniendo a vuestro afecto y que, aunque separados geográficamente, celebro
vuestro orgulloso afán de superación y os recuerdo con cariño. Quiero que sepáis que todas mis citas referidas a una etapa importante de mi vida, la cual se reparte entre Ferrol, Zaragoza, Aspontes y La Coruña, llevan el sello de esta industriosa villa y que siempre le son totalmente favorables. Me marcho orgulloso. Gracias, y termino, a todos los presentes. Gracias al presidente de la Asociación UME, Manuel Souto, y sus colaboradores. Y gracias también en conjunto a la Villa de Aspontes, que nos acogió siempre con todo el cariño. Y yo ponía aquí, y nada más. Pero no, tengo que decir algo más. Tengo que decir que una persona o dos que vivieron aquí 34, yo 36 años con mi esposa, tiene que pedir excusas porque la naturaleza nos va transformando. El que era un niño se convierte en adulto, el que tenía pelo lo pierde, y así sucesivamente, y ello motiva que yo a lo mejor pues no he saludado a personas con las que he convivido. Me tenéis que disculpar. Y ahora sí termino. Claro. Bueno, moitas gracias, moi entrañable, Antonio. Vamos a dar paso ahora ao vídeo que non nos acompaña na mesa, pero que na revista deste número 10 fixo un artigo sobre Manuel Vicente Castro Fernández, coñecido por Freixo, e que sirve de homenaxe a este ilustre gaiteiro que faleceu no ano 2007 neste concello. E, por último, dentro dos presentes, no 2017, sí. Por último, dentro dos presentes, estou eu que fixen un pequeno artigo sobre os cines das Pontes que leva por título Os cines das Pontes, o Alobi e o Avenida, Ocio e Arquitectura, donde faigo, a modo de introducción, un estudio sobre o cine como espectáculo de ocio na época, falo da arquitectura cinematográfica, do funcionamento dos cines e da publicidade de cartelería, para centrarme logo nun estudio máis pormenorizado sobre o que foi e é o cine Alobi e o cine Hispania, centrándome na súa historia, falando dos empresarios e dos seus traballadores, das películas e das funcións que se exhibían, e facendo unha análise morfolóxica do que é o proxecto do cine e, digamos, do edificio que finalmente se realizou. Falo tamén de outros cines que funcionaron nas Pontes. Non profundizo no cine do lar, porque quedará para un vindeiro artigo. E nada máis, esta é a revista, espero que vos guste, pero non están presentes. Sí, os artigos que hai na revista e que non poden estar os autores, porque residen en Argentina e non lo enviou dende alá, é de Gustavo Daniel Cabarcos Randazo, e que leva por título Os Fernández Cabarcos en Aspontes de García Rodríguez, séculos XVI e XIX. E outro artigo é dun investigador madrileño da Universidade Complutense que leva por título Unha interpretatio oracular do emperador Caracalla procedente das Pontes, onde fai un análise epigráfico de unha área romana que podemos contemplar nas portas da Casa Consistorial. E esta é a revista. Moitas gracias pola vosa asistencia, pero isto non remata aquí, senón que agora o que vamos a facer é outorgar os premios UME correspondentes á edición de 2017. Como sabedes,
o ano 2016 decidimos convocar un premio de investigación no que se presentaron varios traballos e que foron premiados. O primeiro premio que recibiu Nuria e o seu compañeiro, e o segundo premio que recibeu Gustavo Daniel Fernández Randazo, que recibiron o primeiro e o segundo premio no ano 2016. Pois no ano 2017 volvemos a convocar o premio e vos leo someramente a acta do xurado, que di o xurado foi composto por min como facendo de presidente de UME, e formaba parte do tribunal Silvia Blanco Agueira, profesora da Escola de Arquitectura de Coruña, de CESUGA, Esperanza Piñeiro de San Miguel, que nos acompaña tamén, que é catedrática de Historia, e Antonio Castro Ferreiro, concelleiro, e Ovidio García Pazos. Pois a acta do xurado, en primeiro lugar, fixaron os criterios para a concesión dos premios, valorando a adecuación ás bases do premio, o nivel científico e técnico, a amplitude do traballo e o coñecemento da materia. Valora positivamente os traballos presentados pola calidade dos mesmos e acorda conceder o primeiro premio ao traballo titulado Ingenio e Técnica, Historia de dos aprovechamentos hidroeléctricos en el Eume, valorando, entre outros, o seu nivel técnico, a información ben estruturada e sintetizada, senón que, ademais, achéganse datos inéditos de relevancia para a investigación de arquitectura e a enxeñería, máis aló do ámbito local e regional, achega tamén o impacto ambiental, resalta a importancia do río Eume que lle dá identidade á comarca e, asemade, acompaña un excelente material gráfico, fotografías de época, gráficos e debuxos elaborados polo propio autor con notable calidade. E o segundo premio leva por título o traballo Detalle de los vecinos de As Pontes analizados a partir del alistamento militar de 1794, ponteses hacia la guerra del Rosellón, valorando, entre outros, o seu traballo de investigación documental, o valor estadístico, a chega de datos anecdóticos como a fisonomía dos homes da época, que pode ser moi útil como fonte para outros historiadores. O primeiro premio recaeu no pseudónimo presentado como Tempus Fugit, e o autor é José Manuel Yáñez Rodríguez, que nos acompaña e llevamos a facer ahora a entrega do premio. Moitas gracias. Moitas gracias, José Manuel, enhoraboa, é un traballo estupendo e o poderemos ver na revista UME do ano 2011. E 2018, sí. Volvo para atrás, isto da historia. No número 11, efectivamente. E o segundo premio recaeu en Gustavo Daniel Cabarcos Randazo, e nos acompañan tres compañeiras de San Sadurniño que o veñen a recibir para as que pido un aplauso. Bueno, moitas gracias. Moitas gracias. Tamén por invitarnos a Claro, claro. Vale. Bueno, pois para clausurar, no que a mí respecta, solo teño que novamente volvervos a agradecer a vosa presencia e que quedades, despois das palabras de Antonio Castro, con o noso concelleiro de Patrimonio, convidados a tomar un viño con nós. E a recoller o libro. E a recoller o libro. Bueno, pues nada, agradecervos a presencia vosa, agradecer a todos os autores que escribiron na revista, que nos mandaron os artículos, e agradecer tamén aos dos premios, especialmente a Yáñez, porque tuvemos a sorte neste concello
de que ten moito interés por esta zona, e cousa que lle agradecemos. A asistencia tamén é importante nestes actos, sobre todo cando se trata destes artículos, que a veces danos ánimo e danos ganas de seguir para diante ver tanta xente véndonos. É un abrazo a todos e esperar por a 2018. Teño que se me olvidou os agradecementos para o meu artigo, que todo o mundo os dixo e eu non os dixen. Quero agradecer a Antonio López Grueiro e a Vicente Rodríguez Tito, que nos acompaña, e tamén a Arturo Bolaño Pajón e Ovidio García Pazos pola información que me facilitaron para facer o estudio dos cines. E tamén, por último, a Hilda Cuba Cabana e Silvia Blanco Agueira, que tamén nos acompaña, e a Marisol Vázquez Alonso, polo a corrección do análise morfolóxica e a corrección lingüística. E nada máis, vamos a tomar o viño que todos merecemos. Felices festas. Pequenas cousas, grandes como verdes, pechadas nun